Rafael Louzán, presidente da Diputación, quiso mostrar o seu apoio á Rapa das Bestas de Sabucedo durante a gala. A verdade é que é a primeira vez, como lle decía a este quinteto que temos aquí, que é a primeira vez que eles actuaban nun curro, e eu tamén é a primeira vez que teño que falar dentro dun curro, o cual, pois sempre hai unha primeira vez. E Palmira, que creo que a todos nos impresionou con esos 96 anos, pois aquí esta noite, a verdade é que habría que decir moitas cousas hoxe aquí, pero creo que non é o momento, senón de agradecer de verdade primeiro a iniciativa, ¿no? A iniciativa que tuveron a Asociación da Rapa das Bestas de premiar a xente do pobo. Ademais, con que pouco a veces se logra satisfacer as vontades e a ilusión de tanta xente que leva traballando aquí. E aquí se unirían, como xa se leva dito, tradición, unión e sobre todo liberdade, ¿no? A tradición, porque isto é creo que algo dunha das imágenes máis bellas que ten Galicia é Sabucedo. E a unión é a unión do pobo de Sabucedo, que todos evidentemente traballaron para lograr chegar ata aquí. Ademais eu tuve unha oportunidade hoxe de percorrer varios sitios que non conocía, ¿no? E que teñen unha belleza espectacular e que animo ademais a que promocionemos eso e que lle demos a belleza que xa ten en sí misma, pero que a poidan contemplar os que nos visitan. E sobre todo a liberdade que aquí se vive tamén non con respeto aos animales. Os animales, neste caso, a un animal tan noble como o cabalo, que precisamente aquí é o sitio donde finalmente comparten cos homes que aloitan co cabalo. Por lo tanto, son moitas cousas. É verdade que estou de verdade moi satisfeito e contento de haber estado esta noite aquí, como estarei tamén algún destos 3 próximos días que se vai a celebrar precisamente a Rapa de Sabucedo. Tamén quero falar en nombre dos que veñen aquí por primeira vez. Probablemente os que veñen por primeira vez aquí marcharán impresionados e ilusionados do que aquí levan vivido, pois sobre todo nese momento da Rapa propiamente, cando se vive con tanta intensidade. Por eso que, finalmente, quero tamén decir que as administracións, as institucións galegas, o Concello da Estrada, que representado, a Xunta de Galicia, a Diputación de Pontevedra e outras administracións se deben sumar a seguir promocionando algo que forma parte da cultura tradicional de Galicia e sobre todo das imágenes que Galicia exporta ao mundo, e moitas delas salen deste pequeno recuncho da nosa terra que se chama Galicia. Por eso remato premiando a todos os que de alguma maneira esta noite recibiron esta distinción, que non é máis que unha distinción, pero que vai co cariño e co amor precisamente que fixeron a Asociación da Rapa das Bestas de Sabucedo para todos aqueles